As botellas de auga reutilizables poden acumular ata 40.000 veces máis bacterias que un váter. É unha información sorprendente que nos fai reflexionar sobre outros obxetos ou espazos que poden ser tamén focos das bacterias. Nuria. Sí, Marta, porque vivimos rodeados de bacterias, pero é certo que hai lugares onde as atopamos en maior número, por exemplo, en espazos públicos, por exemplo, nestes lugares, os pomos das portas dos bares e das tendas, tamén nos ascensores ou nos carros dos supermercados. Pero o que de seguro lle sorprende é que esas bacterias atopámolas tamén nas botellas reutilizables, estas botellas que están tan de moda. Se as usan, saiban que deben lavalas ben, mellor con auga e xabón, e se poden con auga quente, porque senón poden ser un foco importante de risco para a saúde. As botellas de vidro ou de aceiro inoxidable son as máis recomendables para reutilizar, son máis hixiénicas, pero hai que lavalas e non abonda con enxaugalas un pouco. Si haces eso, estás bebiendo agua con 40.000 veces más bacterias que la tapa de tu váter. Confirmámolo no laboratorio do Colexio de Farmacéuticos de Ourense, onde nos explican que as botellas reúnen as condicións ideais de humidade e temperatura para a proliferación das bacterias. Vamos bebendo a morro, entón vamos contaminándoas todavía máis, porque hai restos de comida, saliva, entón temos bacterias. Pero non só as botellas acumulan xermes nos espazos públicos, centros de traballo e nos propios fogares hai focos de bacterias, desde interruptores ou tiradores das portas a teléfonos móviles ou mandos a distancia. Lo tengo plastificado y de vez en cuando lo cambio. El estropajo, ya en principio la escoba. Un horno, si no lo limpia, puede coger muchísima bacteria, y la nevera igual. Dentro de la nevera, cuidado con lo que tenga en la nevera. Hixiene e desinfección son os métodos principais para combatelas, tamén repoñer os utensilios de uso frecuente, como os cepillos de dentes. Cada certo tempo, pois sí que é conveniente tiralos á basura e coller uns novos. Esterilizar bien as cosas, temas como cucharas de madera. As máis comúns son enterobacterias que poden provocar problemas digestivos e mal alento.